Ali en Ourense, Óscar, nos contabas que hai uns veciños que non só é que estén fartos dos ruidos que emiten uns locais nocturnos, senón que están directamente amedrentados e denuncian isto sen dar a cara porque temen represalias, non lo contabas antes, non? E que non queren nin dar as costas, Rocío, porque a situación que levan vivindo durante anos é moi, bueno, é dantesca o que me contabades agora, porque teñen moitas historias, pero que de feito xa nin sequera podedes vivir ali, moitos tivestedes que deixar a vosa casa. Sí, porque, a ver, é unha cousa continua de toda a noite sin poder dormir, todo o día seguinte tes que traballar, o pasotismo que hai das institucións que tú chamas á policía local non se presentan, que non che fan caso. Ahora mesmo hai un local que están reformando sin licencia que chamas, tamén a obra sigue pa diante. Polo día que tamén non podes pasar cos nenos nin con calquer persona porque é horrible, vamos. Increpan vos? Sí, chegaron a veces a increpar. A increpar e incluso a ameazarvos, porque sei que moitos veciños tamén sufristedes ameazas. Bueno, sí, lo que pasa que, a ver, tampouco se poden contar moito, pero sí, efectivamente, o sea, hemos sido pues ameazados, ha habido intentos de extorsión, en fin, unha pena. E violencia, moita violencia, porque ás veces parece que ten que pasar algo para que se actúe, pero é que aquí xa pasou, e houve moitos casos que me contabades agora de violencia extrema. Sí, hubo y hay muchos casos, porque realmente aquí la violencia se respira. O sea, otra cosa también la puedes ver, ¿no? Vamos, yo en mi caso, pues sí, he visto pues algún que otro apuñalamiento, he visto peleas muchísimas que he denunciado. Es decir, sí, mucha violencia. Sí, sí. Acoitelamentos, incluso, pois, preto da casa, agora morte, incluso. Sí, hubo un chavalito que le apuñalaron, pues no sé ahora cuántos meses habrá, en una zona, bueno, en la zona nuestra, en el Casco Bello, y efectivamente, bueno, pues falleció, claro, sí. Imaginade a situación, por isto mesmo non queren nin ensinar as costas, porque agora mesmo pois están sufrindo episodios de ansiedade, de insomnio crónico, e moitos deles tiveron mesmo que abandonar a súa casa. E todo isto é xusto aquí no centro de Ourense, na zona dos Viños, no famoso barrio dos Viños. Polo tanto, esta situación que nos contan os veciños, completamente amedrentados e pasando moi mala situación, Rocío. Pois, como ben dicías, Óscar, antes, pois dantesco, efectivamente, non? Eses veciños, Patricia, que denuncian que non poden dormir nin en verán nin inverno e que chaman a policía e din que ninguén acode. Caso omiso. Claro. Caso totalmente omiso. Bueno, non me extraña que a Fiscalía non tomou cartas no asunto, non? Sí, eles síntense desprotegidos e agora din que, bueno, que un pouco menos non, porque a Fiscalía efectivamente dirixeu unha acusación por prevaricación contra o alcalde. Alcalde, por certo, concello, que quixemos que nos deran a súa versión e declinaron facer declaracións o termómetro. Bueno, como ven sendo habitual cada vez que hai un problema no concello, non, que non son poucos. Fiscalía pide que 17 testemunhas, nada menos que 17 persoas, vayan a ofrecer a súa versión dos feitos, porque din que non é soamente un problema de ruído ou de inseguridade, e que a moitos está afectando xa médicamente. Hai xente que realmente non pode vivir ali porque ten unha afectación psicolóxica, porque está impactando na súa saúde e porque tamén moitos veciños se queixan de que se está devaluando moitísimo a zona, porque ninguén quere vivir aí. Pero, a ver, a mí preocúpame o que lle contaban aí a Óscar, José Manuel, é dicir, non soamente o tema da irritabilidade ou ansiedade que se pode derivar de non dormir, senón que estamos falando de apuñalamientos, de violencia. Sí, claro, que unha cousa un pouco leva a outra. A verdade é que é curioso porque en Galicia nós temos un regulamento moi ben especificado a nivel, digamos, legal. Temos unha lei que é a 7.997 que especifica que protexe precisamente todo relacionado coa contaminación acústica as persoas, o dereito das persoas a estar tranquilas, a disfrutar da súa intimidade, a descansar sin ruidos, sin molestias, sin danos, etc. Pero que curioso porque despois apareceu o decreto 320/2002 no que se especifica incluso as penas, digamos, as accións, as infraccións que van para que a xente o sepa, entre as leves entre 60.000, as graves entre
7.000 e 9.000 e as moi graves que poden chegar aos 90.000 euros. Claro, que pasa aquí? Que despois están as normativas, as ordenanzas, digamos, municipais. Vigo, por exemplo, ten específicas, porque ten moitos problemas. Tamén Coruña, case que todas as, digamos, o contexto e as localidades ao longo de Galicia. O que a mí me sorprende é que non haxa a posibilidade, a oportunidade de sentarse nunha mesa e falar, por un lado, os empresarios, os hoteleiros, de acordo? Por outro lado, os veciños, a veciñanza, e por outro lado, aqueles que demandan o seu dereito tamén ao ocio, non? Pareceme que todavía queda moito por hacer, pero penso que neste caso, ao entrar a Fiscalía, busca resultar, neste caso, exemplarizante. E agora, incluso, fíjate que vai xa non unha sanción administrativa, sino que vai polo penal. Por qué? Porque pode afectar mesmo a saúde das persoas, insomnio, alteracións, ansiedade, etc. E logo o que non pode ser é que haxe respostas, non, do tipo os hostaleiros que cando a xente lle vai a protestar lles din que se vayan ao monte. Ou que chamen reiteradamente a policía local e a policía local non pase por ali, cando saben que é un foco de problemas. Eu creo que hai tres planos, non? O primeiro é se hai ou non hai licencia de actividade para facer o que faga ese local ou eses locais desa zona. A segunda é se dentro do local están cumprindo as normativas, é dicir, hai ruido, hai consumo de estupefaciente, o que sexa. Claro, pero hai unha terceira parte a comprobar todo iso. Hai unha terceira parte que é o que pasa na rúa, fora do local, que nin siquiera é responsabilidade do propio local ou alo menos non é o 100% responsabilidade dese local. E aí é onde a administración local non pode mirar para outro lado. Sobre todo se están, non, Alejandro, ás 5 da mañá emitindo ruidos que superan o umbral permitido, pois aquí haberá que aplicar a lei, non? E se non hai, elaborar unha normativa. No, se a lei existe. Como falábamos agora, non? Aquí o problema é acreditar o incumprimento. Para a primeira forma, ou a forma máis normal de acreditar un incumprimento da normativa de ruidos por parte da veciñanza é chamando a policía local que faga as medicións correspondentes e se saiba se respeta ou non os decibelios, que é a normativa que falábamos antes. Se se respetan non hai nada que decir, por moito que resulte molesto. Se hai zonas saturadas e máis, incluso, cando non se respeta, que incluso pode chegar o aspecto penal. Eu levei como abogado varios asuntos de discotecas que excedían os decibelios, non somente no ámbito administrativo, sino chegando incluso a responsabilidades penales dos hostaleiros. Pero aquí é unha cousa distinta, é que pola inacción, parece ser, presuntamente do Concello, se está impedindo medir esas cuestións, porque claro, podría tamén os veciños, é verdade, acudir a peritos privados, facer unha medición correspondente aos decibelios, con sonómetros, facer unha pericial e aportar incluso unha querella contra os hostaleiros por pasar dos ruidos, non? Pero claro, isto é absolutamente exagerado. Sí, e a min, por rematar, non, preocupa un pouco como a sensación de medo que subsace aquí en todo isto, non, Patricia? Eses veciños que temen represalias, se denuncian, se amosan a súa cara, non? É que este caldo de cultivo non é soamente porque haxa ruidos ou porque os locais abran unha hora máis. Non. É que é un problema que ten moitos ingredientes que se prolonga as 24 horas do día pola inseguridade, polo tipo de xente que se está movendo na zona. Hai moita xente que se está desplazando a outros puntos da cidade porque realmente din que non se pode vivir aí e que o Concello faga caso omiso, que non responda, que a policía non vaya e que miren cara a outro lado, porque mires cara a outro lado, o incendio non se apaga, o incendio vai a máis. Pois veremos que pasa agora que vai intervir a Fiscalía.